Ola, compañeros e compañeiras dos centros da terceira idade, de dependentes. En resumen, como nos teñen cambiado tanto de Consellería da Consellería de Política Social da Xunta de Galicia, alégrome por vos, por min, porque hai xente que xa está concienciada de que nos están enganando pola parte política e pola parte sindical, sobre todo os que somos máis veteranos, que sufrimos as nosas carnes estes turnos, traballar festivos, traballar domingos de balde, de que ven un sindicato nos dice, a ver, estamos negociando que si cartos, que si compensacións. Estamos moi fartos. Os nosos corpos xa non son corpos novos, estamos aí ao pé do cañón facendo o noso traballo, que é velar polos nosos maiores, velar polos nosos dependientes. E moitas veces escoitamos as familias dos residentes, da xente que cuidamos. Estas familias sempre, claro, dan co que miran de frente, como cando dan no médico, cando dan cas enfermeiras do servicio dos Sergas. E detrás está unha política que está desmantelando os servicios públicos de Galicia. É unha dinámica que se leva desde fai moitos anos. E se leva desprestixiando os servicios públicos. É moi fácil deixar de dotar de medios, de personal, de outros medios nas residencias, para crear un deterioro e unha falta asistencial moi grave, e que a sufren, claro que a sufren os dependentes. E a veces estes señores, que moitas veces familiares, que son votantes, por desgracia, en Galicia do PP, pois cree que o personal das residencias, o personal do centro, igual lle fai a puñeta ao seu familiar, cando é que non damos pa máis. E se pode ver, ollar nos postos de traballo a carga que temos, como sempre repetindo xente que a moitos de nós levamos máis de 30 anos. Falamos que os sindicatos máis do mesmo, non negocian, a excusa banal dos sindicatos é que a administración non negocia, que non ten os apoios dos traballadores. Que apoios pode ter un sindicato cando solo mira polo SEICU? Cando moitos dos sindicalistas é xente que nunca traballou ou leva toda a súa vida liberado nun sindicato. Despois igual se incorporan, como se teñen incorporado fai un tempo, cando hubo un recortes en liberados, se hernian, entre comillas, de traballar igual 1-2 anos, que é o que levan traballando nestes derradeiros anos. E a veces, se lle dices a un sindicalista algo, te papa. Dice, bueno, se non o sabemos facer, ponte tú. Non é porte tú, quer dicir, aos sindicatos se vai voluntariamente. E se queres facer o teu traballo, fai no ben. E se non o faz, como sindicalista, volves a teu posto de traballo, non pasa nada. Aquí te recibimos os compañeiros que traballes a carón de nós. Pero estamos moi fartos de levar paus por parte da administración e por parte dos sindicatos. Despois os sindicalistas uns dicen que o meu sindicato quere facer unha cousa. A ver, porvos de acordo. Os traballadores queremos melloras laborais. Xa non melloras, recuperar o artículo 19. Ter un pouco de vontade e demostralo, porque se estades facendo algo, non o estades vendendo ben. Eu sempre o digo, se como sindicalistas sodes super guais, que traballades moito, o resultado non é bo. Facelo mirar, non engañar a xente. Se non servides para sindicalistas, volver ao vosso posto de traballo, a ver se servides aí. Pero non engañar unha vez máis, que sodes políticos, como digo, baratos, sindicalistas, que prometedes e non conseguides nada. Que se un gran logo é funcionalización, xa non me sale nin a palabra, que non sei que hai aí detrás, porque cando desde a Xunta quere, a Xunta nunca mellora nada, cando ten o empeño de que seamos funcionarios, non sei por que será. E máis me pon en ascuas que os sindicalistas tamén teñan moito interese en que nos fagamos funcionarios. Vamos a ver que sale dai. E que xa non enganades a ninguén, e que se quera enganar, despois de tantos anos nos sindicatos, o traballador que se siga engañando, alá el. Pero vamos a ver se facedes un poquinho de forza. Que nunca
na historia das xuntas, digo, levo 31 anos, quero recalcar, non é por chulear, e que he pasado todas as etapas da xunta, e que nunca un goberno tan malo foi como o de Feijóo. Cando é un vendefumes, Feijóo non é máis que un vendefumes, que no seu día perteneceu ao sindicato de interinos, e daqueles barros veñen estes lodos ou ao revés, que é nefasto. Un presidente tan malo, uns conselleiros de política social, de servicios sociales tan malos, e os traballadores estamos tirando do carro, e parece que somos que nos teñen que castigar, que cuidar a persoas é un castigo. Nada máis. Gracias polo vosso apoio, compañeras e compañeiros, e vamos a seguir loitando, pero vamos a seguir loitando por conseguir de novo o artículo 19, porque era un dereito que temos no 2012 e non podemos ir hacia atrás, temos que seguir indo hacia adiante na recuperación dos dereitos que tíñanos. Non temos que ir hacia a escravitude e traballar casi apaleados. Iso non. Bueno, un saludo moi grande para todos os meus compañeros, extensivos a toda Galicia. Un forte abrazo. Gracias.